Ola, que tal? Boas tardes, benvidas un día máis a esta aula de Cultura e Lingua Galegas, Aula Galicia Aberta, onde pasaremos un anaco de tarde falando precisamente sobre lingua e cultura galegas. Como xa ven sendo habitual, o primeiro que imos facer é pasar por un vídeo onde poderedes ver cantigas, coplas e demais vestixios da música tradicional galega que hoxe en concreto nos levan ao interior da provincia da Coruña. Imos viaxar ata a Pedreira, despois falaremos pormenorizadamente sobre este lugar e imos ver un grupo de veciños que van a interpretar unhas coplas onde podemos presenciar precisamente estes vestixios de cantos vencellados con ciclos do ano, con estacións, con colleitas e demais. Sen máis, dentro o vídeo e continuamos nun intre. Pois ben, despois de ver este vídeo destes veciños e veciñas do lugar da Pedreira, direivos que a Pedreira está en Santaia de Moar, da que falaremos posteriormente, en Frades, na Coruña. En que comarca nos atopamos neste punto? Pois na comarca de Ordes, formada por Cerceda, por Frades, por Mesía, Ordes, Oroso, Tordoia e Trazo. Cando veñades de visita e que irades visitar pois precisamente estes lugares dos que falamos aquí cada tarde, recomendámosvos calquera destes lugares de interese nesta comarca, neste lugar en realidade de Santaia de Moar. Que vos recomendamos, polo tanto, algúns como a Praia Fluvial da Presa en Ledoira, a Ponte de Carreira, sobre o río Tambre, a Capela de San Roque ou a Igrexa de Santa Mariña de Gafoi e os pazos tanto do Casal como do Peñasco. Neste caso, destacamos só algúns lugares de interese, pero sabedes, ou digo vos eu, que a Pedreira, en concreto Santaia de Moar, son lugares moi interesantes pola súa contorna natural e, polo tanto, tamén teñen moitas rutas de sendeirismo moi recomendables para poder coñecer a natureza e o lugar en concreto pois de primeira man, non? Sobre as festas de celebracións, que sempre vos falamos brevemente, destacamos tanto a festa da Virxe do Carmen como as festas de San Roque. É precisamente na imaxe que acompaña a esta diapositiva onde tedes a capela de San Roque de Moar e onde se celebra esta festa de San Roque que aínda ten un matiz moi tradicional no sentido de que é máis unha romaría que unha festa actual ao uso, digamos. Pasamos directamente ao bloque de Lingua e Sociedade e tiramos algúns datos como sempre. Neste caso, a Pedreira pertence ao bloque occidental. Do bloque occidental xa falamos noutras ocasións aquí nestas tardes de martes e se queredes pois repasar ou se tedes algún tipo de curiosidade e queredes acceder a textos escritos transcritos, mellor dito, coas características dialectais deste bloque ou queredes escoitar a fala concreta desta zona, o que podedes facer é pinchar no enlace que acompaña esta diapositiva e aí podedes, xa sabedes que tedes un recurso interesantísimo en materia de dialectoloxía para comprobar por vos mesmas e por vos mesmos pois estes datos dialectais. Como os datos os trazos dialectais xa os falamos nalgúnha outra ocasión, como xa vimos varias veces lugares que pertencen ao bloque occidental, direivos que no caso concreto da Pedreira temos uns usos lingüísticos tradicionais porque a súa poboación é bastante envellecida,
Ademais diso, atopámonos co punto segundo desta diapositiva, que sería a pouca transmisión interxeneracional, que obviamente ven dada polo que comentábamos no punto primeiro, non? Polo envellecemento da poboación, polo éxodo das persoas máis novas cara a núcleos máis urbanizados, pois temos unha transmisión interxeneracional, bastante pobre neste sentido. Isto indícanos que, ou é significativo, non? De que o número de falantes vai en descenso, polo menos no que a este lugar se refire, e un dato que traemos aquí tamén é que menos do 42% aproximadamente recoñecen empregar galego habitualmente. Empregar galego habitualmente pois non significa que se faga de forma equitativa con outra L1, polo tanto, un 42% é un dato bastante preocupante. Os datos traémosvolos para que pois sexades tamén conscientes da situación sociolingüística, non, do galego en moitos puntos de Galicia, pero tamén porque haberá outros puntos que nos dean esperanza, non, para a revitalización do idioma. Así que, pois, hoxe temos este así un pouco máis escuro, se queredes, pero haberá lugares mellores, xa o veredes. Ben, algunha curiosidade. Dicíaos que neste caso, un dos lugares, non? Dos que falábamos na primeira diapositiva, levaba por nome Santalla, Santalla de Moar. E dicímosvos que o nome de Santalla é unha variante de Santa Eulalia, que probablemente vos soe un pouco máis. E, como curiosidade, Santa Eulalia, neste caso, é unha das santas máis veneradas en Galicia. Diremosvos que o dato concreto é que existen 139 parroquias galegas baixo a advocación de Santa Eulalia, o que a converte, polo tanto, nunha das patroas máis populares, só superada por Santa María. A curiosidade concreta neste caso, pois que non se chama Santa Eulalia, o lugar ao que pertence a Pedreira, senón que se chama Santalla, como variante, neste caso, da toponimia, non? De Santa Eulalia. Máis cousas. Vocabulario. Neste caso falaremos de vilas e de cidades. Tedes aquí, como xa ven sendo habitual, unha imaxe no lado dereito da diapositiva que está numerada dende o número 1 ata o 24, ata o 30, perdón, se non me equivoco. E aquí temos, pois, a lenda, non? Onde se recollen, pois, cada un dos nomes que lle damos a esas imaxes que podemos ver no mapa que tedes aquí. Este vocabulario probablemente vos sexa moi útil para elaborar despois as vosas producións escritas ou tamén orais, tanto ten que podedes empezar a practicar precisamente na segunda parte destas clases que van ser as do coloquio. Destacamos algunhas palabras de vocabulario que vos poden ser diferentes, non? A vosa lingua e, no caso desta diapositiva, eu destacaría a 7, a 8, por exemplo, e a 10, concretamente. Paso a 7, que sería a estrada, esa infraestructura, non? Pola que viaxan esencialmente os coches ou outros vehículos motorizados, non? Falamos do 8 como beirarrúa, sería ese espazo reservado aos peóns, que se atopa normalmente nos lados das estradas moitas veces ou de outro tipo de vía. E o 10 que vos dicía que sería a autoestrada. A autoestrada é unha estrada, é un tipo de vía onde circulan os vehículos neste caso, pero reservada a unir, no noso caso, traxectos bastante longos, a unir Galicia dun lado a outro, e as súas características difiren das estradas, entre outras, pois en que as autoestradas non pasan entre poboacións normalmente, a velocidade que podemos marcar nelas é moito maior que a das estradas e normalmente pois tamén son infraestructuras de pago, que non o son as estradas. Máis cousas, pois de vocabulario que vos pode interesar, instituto, colexio, escola infantil, por exemplo, ou museo, son lugares que probablemente teñamos que utilizar no noso día a día, pois para referirnos a como ir a eses lugares ou para referirnos a que estudamos neses lugares, traballamos neses lugares ou as nosas fillas e fillos fan uso deses lugares. E pasamos á seguinte diapositiva onde se recollen máis sustantivos, neste caso, relacionados co campo semántico da vila e da cidade. Cales podemos destacar aquí? Pois, por exemplo,
non sei, cuestións como concello, que difiren bastante do nome en español, ou outras como a ferraxaría, a xoiaría, a froitaría ou a chacinaría, que vedes que todas rematan en aría, e o que fan referencia, mellor dito, é a eses lugares onde se vende ou se repara algo relacionado coa raíz desa palabra. Por exemplo, froitaría, ese haría faría referencia ao lugar onde se vende, neste caso, froita. Ou o mesmo con xoiaría, xoia sería a raíz desa palabra e haría sería ese morfema derivativo, non? E faría referencia ao lugar onde se venden xoias. O mesmo con todos os substantivos que rematen en aría. E moitas veces tamén en hería. Para estas cuestións de vocabulario, aparte destas diapositivas que temos aquí nos materiais, sabedes que hai dous recursos, hai moitos máis, pero falamos de dous en concreto nestas aulas, que vos poden axudar moito a botar algo de luz cando tedes algunha dúbida relacionada con unha cuestión de vocabulario. Eses dous recursos son recursos lexicográficos en liña que seguro coñecedes, pero nunca está de máis recordar que o primeiro deles, ou o máis utilizado, pode ser o Dicionario da Real Academia Galega, e o segundo, tamén de moita utilidade, pode ser o Portal das Palabras, por exemplo. Hai outros recursos lexicográficos? Sí, hai outros recursos lexicográficos máis centrados incluso en tecnicismos, non? Que igual non nos son tan de utilidade para o día a día. Falo neste caso concreto, por exemplo, do buscatermos. Pero pode haber outros moitísimos recursos que podades consultar e que vos tiren exemplos, vos dean definicións concretas sobre palabras concretas tamén sobre as que tedes dúbidas. Con todo, nestas clases, sabedes que na última parte temos un pequeno tempo de coloquio, polo tanto, se tedes calquera dúbida tamén relacionada con vocabulario, con usos de palabras en galego e demais, podedelas traer aquí e facémolas extensibles a todo o grupo e así probablemente aprendamos todas e todos moito máis. Con que continuamos? Con algúns datos para saber máis. Neste caso, hoxe trouxemos vocabulario sobre a vila e a cidade e hoxe imos relacionar un pouco coa gramática de como podemos facer preguntas ou como podemos preguntar para chegar a determinados lugares. Para preguntar a onde quero ir, que podo dicir? Pois, por exemplo, onde queda a catedral? Podo cambiar catedral por calquera palabra do vocabulario, por exemplo, do que acabamos de falar anteriormente. Onde queda o instituto, onde queda a xoiaría, por exemplo, ou onde queda o museo. A fórmula onde queda a ou o serve para absolutamente todos os substantivos que queirades poñer acompañando a esta formulación. Seguinte cuestión que vos traemos, pois outra pregunta. Como podo chegar a, neste caso, como podo chegar á praza, ou como podo chegar á froitaría, ou como podo chegar á casa, non? De novo, como vos dicía no exemplo anterior, podemos sustituir praza por calquera outra palabra, pois do vocabulario que acabamos de ver agora mesmo, por calquera outra palabra que teñades vos no voso léxico en galego. Como podo chegar a tal sitio? Se houbera flexión de xéneros, en lugar de ser praza, fose Obradoiro, que sei que é o nome propio dunha praza, pero diremos como podo chegar ao Obradoiro. Neste caso, pode cambiar ese A por un O ou por un AO. Ou pode cambiar por un A sen acento. Sobre esta cuestión do A máis A ou A máis O e a súa contracción falaremos noutras sesións. Terceira opción para preguntar a onde podo ir, a onde podo chegar, como podo chegar a determinado sitio? Pois, cara onde está a facultade? Podemos, de novo, substituir facultade por Casa das Ciencias, por exemplo. O que non variaría sería cara onde está o ou a, cara onde está certo lugar. E a última que vos traemos, pois para ilustrar un pouco esta cuestión de preguntar para chegar a determinados lugares, temos, sabes onde hai unha panadaría preto? E aquí a palabra variable a que podemos cambiar sería panadaría. Podemos introducir aí calquera substantivo ou calquera outra cuestión pola que queiramos preguntar. Se tedes dúbidas sobre estas cuestións, facedemas chegar a través dos vosos comentarios. Seguimos.
Como podemos facer preguntas para chegar a determinados lugares? Volume 2, neste caso, como expresar localización. Pois se queremos responder ás preguntas que vimos na anterior diapositiva, temos as seguintes opcións. No primeiro lugar, segues todo recto, por exemplo. Ou, non sei, segues 100 metros recto, ou continúas 200 metros, perdón, ou segues 1 kilómetro, non? Fixadevos que este segues, esta forma do verbo seguir, segunda persoa, neste caso singular, pois sérvenos para indicar tamén dirección, para axudar a responder estas preguntas anteriores. Outra opción, colles a dereita, colles a esquerda, por exemplo, tería estas dúas formulacións. A terceira, das a volta, se vas no sentido equivocado, probablemente a mellor indicación sexa dar a volta. Outra opción sería xirar a dereita ou xirar a esquerda, neste caso personalizado, é dicir, pronominalizado non, personalizado. Xiras á dereita, xiras ti ou xiras á esquerda, neste caso, ou a penúltima está a 100 metros, podemos sustituir 100 por calquera outra cantidade, está a 10 metros, está a 5 metros, a 5 kilómetros ou incluso podemos cambiar a unidade, podemos cambiar metros por kilómetros ou por minutos ou por segundos, non? Ou por pasos incluso. Está a 70 pasos, se alguén mide o espazo así, a distancia neste caso. E, por último, o último exemplo que vos traemos sería está moi, ou está bastante, ou está un pouco, cerca ou lonxe. Neste caso, como elaboraríamos cada unha das variables? Pois está moi cerca ou está moi lonxe, está bastante cerca ou está bastante lonxe, ou está un pouco cerca ou está un pouco lonxe. Mais ben, nesta última, está un pouco cerca para distancias que hai que recorrer para chegar a un lugar, non sería máis empregada, sería, pois, está moi cerca ou está bastante cerca, pero está un pouco cerca, é un pouco ñe. Empregaríamos moito mellor, está un pouco lonxe sí que sería perfecto. Un pouco cerca é non está incorrecta gramaticalmente, está correctísima, pero na oralidade non está de todo asimilada, non? Como que ten un matiz que como se fora algo negativo, por ese un pouco cerca, entón como que non encaixa. Non sei se o apreciades tamén noutras linguas, pero neste caso, ese un pouco está máis apegado a un pouco lonxe cando falamos de distancias que hai que recorrer que a cuestión de cerca. Sí que estaría moi ben esa construción está un pouco cerca cando alguén, por exemplo, invade o noso espazo interpersoal, non? Estás un pouco cerca, como un pouco cerca de máis, non? Se o que che está incomodando é que esa persoa pois invada o teu espazo persoal. Para todos estes matices e cuestións que saian ou que sobreveñan, non? Deles podemos empregar a segunda parte da clase tamén. E pasamos rapidamente a falar de verbos que nos van a axudar a expresar localización. Cales son estes verbos? Estar e haber, esencialmente. Presente co pretérito e pretérito, tedes aquí do verbo estar, presente o máis empregado. Estou, estás, está, estamos, estades, están. Co pretérito e pretérito son pasados, os dous, e temos no primeiro deles, no copretérito, estaba, estabas, estaba, estábamos, estabades, estaban, e para o pretérito as formas seguintes, estiven, estiveches, estivo, estivemos, estivestes, estiveron. Dúbidas sobre verbos? Seguro que as hai, falaremos sobre verbos en moitas máis ocasións e vedes que neste caso pois a formación destes verbos é bastante regular. Mantén a raíz est ou esta ou esti, que vedes que a que máis varía é o pretérito, e despois engaden as desinencias propias do presente do copretérito e do pretérito, que neste caso son para presente ou as a, mos, des, an. Para o copretérito aba en todas as súas formación, aba, abas, aba, e despois amos, ades, aban. E para o pretérito, que é o que vos dicía que máis cambiaba, pois iben, ibeches, ibo, ibemos, ibestes, iberon. Esas serían, basicamente, as desinencias que podemos aplicar aos verbos regulares para formar estes tres tempos verbais.
E sobre o haber, pois o mesmo que ocurría co estar. Presente, este sí que é un dos que máis custa, porque o presente de indicativo do verbo haber é bastante irregular, como vedes aquí, ei, as, ao, hai, habemos, habedes, han, pero vedes que o pretérito e o pretérito son bastante semellantes aos que vimos anteriormente. Había, habías, había, habíamos, habíades, habían, ou, houben, houveches, houbo, houbemos, houbestes, houberon. Sobre preguntas, repito, sobre verbos, facedeas a través do chat e podemos botar un ollo a esas inquedanzas que teñades para aclarar precisamente usos verbais neste caso. Ben, e para rematar, unha recomendación, como sempre. Como hoxe estivemos un pouco de ruta por aí polo lugar da Pedreira, facémosvos unha recomendación que é moi útil, veñades ou non a Galicia, pero sobre todo se ides vir. Neste caso, temos aquí colgada a páxina de Turismo de Galicia, onde podedes explorar rutas diversas. Rutas, por exemplo, de sendeirismo, rutas do Camiño de Santiago, por exemplo, rutas gastronómicas, rutas do viño, rutas, como vos dicía, moi diversas, unha planificación da viaxe que vos ofrece o propio recurso da Xunta de Galicia neste caso. Se queredes na seguinte parte, pois podemos falar pormenorizadamente tamén das posibilidades que nos ofrece este recurso. Como sempre, tédelo colgado nesta diapositiva para que poidades acceder directamente á páxina web e con isto damos por pechada esta primeira parte teórica. Non sen antes presentar o vídeo que vai funcionar como transición á parte do coloquio. E que a quen temos hoxe? Pois hoxe temos a un centro galego, Lembranza Garimo, que veñen directamente que nos mandan un vídeo, perdón, directamente dende San Paulo, no Brasil. Estamos debecendo por escoitalos, así que de novo dentro vídeo e vémonos nun intre.
Ola outra vez, que tal? Pois o último que falábamos antes desta transición musical, digamos, era ese enlace que tedes nas diapositivas á páxina web de Turismo de Galicia, que sempre vos digo que se estades, pois, que se vides de visita e demais, podedes visitar moitos dos sitios dos que imos falando aquí, pero tamén tedes outras opcións para planificar de algunha forma a vosa viaxe ou a vosa estancia por aquí. E precisamente hoxe é unha das cuestións das que imos tratar nesta tarde. Podedes aproveitar, non sei como de animado está o chat, pero igual podedes aproveitar para contar que sitios xa visitastedes, que seguro que xa visitastedes moitos, e podedes aproveitar e poñelo por aí para lelos máis tarde. Como sempre, recordo, na páxina web de Galicia Aberta, Aula Galicia Aberta no curso do 2025, curso de Lingua e Cultura Galegas, tedes acceso a todos os materiais cos que traballamos aquí na clase. Non só iso, senón que tamén podedes acceder de novo a un revisionado, digamos, das sesións de telepresenza aquí. Neste caso, o recurso co que imos traballar agora, que, bueno, o recurso, perdón, que vos vou ensinar agora, que esta páxina web de Turismo de Galicia, está colgado na última das diapositivas, enlazado directamente a través da palabra recomendación. Sempre que teñades algo subliñado nas presentacións, probablemente un recurso en online que vos leve pois, a algún lugar que se sea de interese para os contidos da sesión ou para a vida en xeral relacionada neste caso co curso de Lingua e Cultura Galegas. Así que, como vos dicía, vamos ver brevemente o potencial que ten esta páxina web e así podedes poñela, podedes funcionar con ela cando vaiades planear pensar a vosa estancia aquí. Fixademos, nesta páxina web tedes aquí nesta entrada, na portada que vos deixamos por aí, tedes tres preguntas indirectas, non? Que facer e que visitar, dúas neste caso, e planifica a túa viaxe. Calquera destes despregables vai ser de utilidade para precisamente iso, ver tanto que facer actividades de turismo e demais, que visitar ou para planificar directamente a túa viaxe. Neste caso, no que facer, igual nos atopamos cunha cuestión máis xenérica no sentido de aquí tedes recollidos os típicos destinos ou as típicas localizacións, non, que son de interese turístico. Se non coñecedes algunha, pois aquí vos vai aparecer, temos dende as rutas do Camiño de Santiago que podedes acceder a elas facendo clic nesta opción de aquí, podedes pois visitar a natureza a través dos bosques de Galicia, tedes, non sei, cultura e patrimonio por aquí, mar e costa, a ruta dos faros, da que falamos na sesión de Malpica, seguro que vos acordades, as praias salvaxes, algunhas de difícil acceso, pero tamén tedes aquí a forma de acceder a elas, tedes ao top de rutas as máis non sei se as máis turísticas, pero si as máis concorridas de algunha forma, e isto sería unha forma máis xenérica, non, de acceder a actividades de algunha forma ou a lugares que podedes visitar. Por outra banda, tedes aquí outra pestana, outro despregable, perdón, que leva como nome que visitar. Aquí está distribuído de diferentes formas, neste caso, pois temos un mapa, ai, que torpe estou hoxe, un mapa onde podemos ir directamente aos lugares de interese que nos aparecen marcados, por exemplo, dou por aquí o Parque Nacional das Illas Atlánticas, tedes aquí a Ribeira Sacra e os Canóns do Sil, a Muralla Romana de Lugo, aquí tedes a Praia das Catedrais, etc. E vedes que cada vez que paso por unha delas, pois ilumínase aquí este menú que temos por aquí. Que acontece se lle dou, por exemplo, en riba da Praia das Catedrais, aparte de ter un vídeo non de Turismo de Galicia, que aproveito para dicir desde aquí que son vídeos moi coidados, moi ben feitos e que, bueno, recollen moi ben non a esencia da paisaxe natural neste caso, pois tedes unha breve lenda que vos explica un pouco a cuestión turística en concreto, tedes imaxes, tedes explicacións, e creo que é unha páxina web que, máis alá de poder organizar a vosa viaxe, que en principio está pensada para iso, máis alá de poder organizar a vosa viaxe e demais, tamén funciona como un recurso onde podedes acceder a, neste caso, galego escrito, e non só iso, senón que podedes facer a través da páxina web rutas tamén a través das imaxes pois de lugares moi turísticos de Galicia.
Neste caso, pois tedes aquí, eu movíme na pestana de destacados, pero tedes cidades, tedes rías e praias, tedes xeodestinos ou tedes espazos naturais. Calquera deles, pois, por exemplo, cidades, aquí o mesmo, tedes o mapa ou directamente facedes clic sobre elas. Por exemplo, no caso de Ourense, o mesmo, cando facemos clic sobre calquera delas, pois volvenos redirixir a outro menú onde temos máis información, onde podemos abrir un mapa interactivo en cada unha delas, ver lugares moitas veces en 360 tamén, sobre todo se temos o recurso vencellado aquí na páxina de Turismo de Galicia e demais, se podes facer un percorrido non só polos espazos naturais, non só polas vilas, sino por un Galicia 360, non? E na última das opcións, en Planifica a túa viaxe, este menú creo que é o que sempre nos, bueno, sempre o feedback que chega é que está moi ben organizado, bueno, que está moi ben pensado, porque podese buscar dende lugares onde comer, lugares onde aloxarse, tempo libre que facer e demais, que visitar, destos falamos anteriormente, os servizos turísticos tales como oficinas de turismo, horarios onde se sitúan, outros servizos turísticos como teléfonos de interese e demais, ou onde informarse tamén. Se queredes, por exemplo, lugares onde comer, se facedes clic aquí, pois podedes ou directamente buscar, tedes aquí restaurantes organizados, neste caso por categorías, tedes cafeterías e bares, é certo que hai moitos lugares que aquí non aparecen, teñen que estar nas guías de Turismo de Galicia neste caso. Tedes guía de soles Repsol ou a guía de estrelas Michelin, se tamén así o preferides. E de todas as formas, creo que podedes ver, non, que esta páxina é bastante intuitiva no seu modo de interactuar con ela, no sentido de que todo nos redirixe de alguna forma aos puntos anteriores ou todo nos indica algo que nos poida interesar. Máis cousas, pois por aquí podedes buscar directamente no mapa, fixen clic aquí, ao lado da lupa, podedes buscar directamente no mapa e ir, pois, iso, de forma máis directa aos lugares que vos interesen, ou podedes movervos, directamente polas opcións predeterminadas que nos dá o propio recurso. Disto non vos falei no que facer, a verdade é que o pasei un pouco por alto, pero acabo de velo de novo. No que facer, ademais, temos unha ligazón á axenda cultural e aquí tedes, pois, por exemplo, que nos está saindo agora en vivo en directo, e a Festa do Choco que vai a ter lugar en Redondela do 9 de maio ao 11 de maio. Temos, se pasamos para a dereita, pois temos máis cousas, por exemplo, a Feira do Viño de Pantón, de novo, 9 de maio, 11 de maio, temos a Festa da Troita, temos a Festa do Melindre da repostería tradicional da terra de Melide, temos a Romaría Etnográfica Raigame Vilanova dos Infantes, en Celanova neste caso, ou a Festa da Romaxe, das Cruces, en Ribadeo. Así, moitas, Festa do Peixe, Festa do Boi, vedes que saen as datas, e a verdade é que creo que xa o temos comentado noutras ocasións aquí nestas aulas, que sempre hai unha festa, ben sexa gastronómica, ben sexa unha festa máis apegada, non, á tradición en xeral de exaltación de vida e obra dun santo ou dunha santa, por exemplo, pero sempre hai un evento, sempre vai haber algún evento que pode ser de interese turístico ou de interese, pois, máis persoal ou máis subxectivo, máis na intimidade, se queredes, non? Podes acceder a toda esta información a través deste recurso que, repito, quedamos aí na última das diapositivas para que poidades consultalo se así quixerades. E, alén de funcionar como guía de viaxes, que é un pouco polo que o metemos aquí, entendedeo tamén, se queredes, pois se non, entendedeo tamén como un lugar para a lectura ou para o acceso á lectura en galego, a través das lendas que existen aquí na páxina, das lendas, digo, das explicacións, das descripcións, non, das imaxes, dos lugares e demais. A través dos discursos lingüísticos en galego que atopades aquí nesta páxina web, pois tamén é unha forma de acceder a contido en galego, igual que funcionaría pois unha novela ou calquera outro tipo de consumo literario neste caso, non? Así que, pois, por aí queda, e xa me contaredes se a coñecíades, se a empregástedes ou se vos pareceu útil ou non. Creo que temos algunha cousa no chat, así que imos ir vendo. A ver, adiante.
Temos por aquí, coñecer un pouco máis sobre as miñas orixes, faime soñar e ter esperanza de un futuro prometedor, supoño, na Galicia. Son brasileiro, descendente de galego de galego ourense. Grazas pola aula. A miña, perdón neste caso, perdón, Rodrigo, pola miña traducción simultánea de algunha forma, porque foi un pouco catastrófica, pero era unha forma de achegar, non? O que nos dicías dende o galego ás demais persoas da aula. Alégrome moitísimo de que esteas aquí entre as persoas que están atendendo a este curso e fíxate que sí que temos máis que temos tido máis veces persoas que nos seguen dende o Brasil ou que falan en portugués ou que e sempre nos comentan que a intercomprensión tamén o podemos comentarnos dende Galicia, non? Así nunha vía de dobre sentido. Sempre nos comentan que a intercomprensión é moi alta, así que eu anímote a que poidas levar os teus coñecementos na túa L1, na túa lingua primeira, probablemente que os poidas levar de forma moi fácil a gramática, neste caso, do galego, porque seguro que che vai a resultar facilísimo. E moitas grazas pola chega, polo comentario. Que máis temos? Vale, vemos aquí. Vivín en Soutomaior e visitei moitas aldeas de Pontevedra. Vigo, Lugo e Santiago. Dinme, ademais, que alguén revisou o seu comentario e volveu para poñelo máis correcto aínda. Ela mesma revisou o comentario e puxo aínda mellor, pero entendémoste perfectamente, sabemos o que querías dicir, así que, pois, alégrome moito tamén de que haxa alguén por aquí de Soutomaior, visitar a aldeas de Pontevedra, Vigo, Lugo e Santiago. En realidade, pois, fixeches aí esa franxa, non, occidental, tela moi saturada, non, neste caso. Fixademos que xa falamos varias veces o que vos dicía, non? Do bloque occidental, neste caso, no caso de lingua e sociedade máis concretamente. Entón, pois, sí que temos que dicir que tamén é unha das zonas máis visitadas, non? Con máis número de turistas, de persoas que veñen a visitalo, por iso moitas veces é máis común que coñezades máis ese bloque occidental que a mellor pois o oriental, non? Neste caso a zona máis apegada a Ribadeo ou a Lugo, máis cara a ese lado. Que vos animo a facer o que vos dicía, unha visita 360 desas. Que máis? O pobo do meu avó, pois fixadevos, moi ben acaído. O que vos contaba, o que vos dicía antes, non? Tamén podes contar non só se visitastedes algo, poñede en práctica esas cuestións de vocabulario, de gramática e demais que fomos vendo aquí e probablemente outras que xa saibades, que traíades da casa e demais. E podedes contar tamén de onde provides, de onde veñen os vosos ascendentes, neste caso, que seguro que os tedes a maioría de vos. Ou cal é a vosa vinculación tamén con Galicia. Aquí temos outro. A ver, que nos di Laura? O pasado ano estiven facendo o Camiño de Santiago francés, dende Sarria. Logo quedei con meus curmáns en Santiago. Eu visitei a Muralla Romana de Lugo, a Catedral de Santiago, a Torre de Hércules na Coruña, comemos polvo en Melide, pementos de Padrón e moitas cousas máis. Moi feliz de ver a miña familia na aldea neste caso. Fíxate, Laura, que ti sí que fixeches a visita completa, non só fixeches non só a parte turística, senón tamén a gastronómica, non? Entón, pois, supoño que lles recomendarás esta parte do camiño, non sei en cantas, creo que son 3, 4 etapas, non? Dende Sarria, falaremos tamén dos camiños de Santiago aquí. Seguramente, pois, sexa unha desas rutas que son, pois, non sei se das máis bonitas, porque todas son moi bonitas, pero esa especialmente ten moi bons feelings, non? Das persoas que a realizan. Excelente o comentario, por certo. Entendo moi ben, leo ben, pero cústame falar o galego. Non sei, claro, na parte oral funcionan en outros mecanismos, non ponense en marcha outros mecanismos distintos que non son os que empregamos na parte escrita. Pero fixadevos que unha nutre de algunha forma a outra. É dicir, se nos escribimos nunha lingua, é máis fácil tamén que despois botemos a falar nela. Igual que é máis fácil que se falamos nunha lingua, pois nos atrevamos de algunha forma a escribir. E aquí na aprendizaxe de linguas,
se mo permitides, pois funciona sempre un pouco de acting, no sentido de hai que creerse que podemos facer esa función de alguna forma para así botar a andar os coñecementos, ben se xan na escrita ou na oralidade. Sí que é certo que este espazo que temos aquí os martes non nos permite unha vía de comunicación dobre na cuestión oral, pero sí que vos animo sempre a crear eses grupos ou esas comunidades de práctica, mellor dito, chamadas para practicar a oralidade neste caso, onde poidades pois marcarvos como obxectivo comunicarvos nese anaco de tempo, comunicarvos en galego. Igual xa o facedes, se é así tamén contádemo, pero sempre ese tipo de recursos, sempre ese tipo de iniciativas, perdón, sempre funciona moi ben para crear comunidades. O máis complicado de empregar unha lingua é cambiar o noso hábitus lingüístico, no sentido de, se eu sempre me comunico con vos en lingua galega, agora seríame moi complicado falarvos en castelán. Aínda que agora vos chegarades aquí ao sitio onde estou eu e me falarades en castelán, para min sería complicadísimo falarvos en castelán. Non porque non teña coñecementos nesa lingua, non porque non saiba non comunicarme en castelán, senón que o hábitus que marcamos, a nosa dirección comunicativa, fai que eu me dirixa a vos en galego. E cambiar iso é moi complicado, por iso nos custa sempre moito atopar espazos para comunicarnos noutras linguas, porque os temos digamos, todos vencellados a un uso lingüístico concreto. Por iso custa tanto tamén, en materia sociolingüística neste caso, por iso custa tanto tamén cambiar de lingua na propia Galicia, no sentido de sempre falamos, temos un problema co uso do galego, sempre temos unha situación de diglosia exacerbada, temos unha sustitución lingüística marcadísima en camiño. Vale, pois fala galego. Se me dis que o 80% da poboación sabe falar galego porque aprende nas aulas, neste caso que bueno, iremos falando destas cuestións tamén, se o 80% da poboación sabe falar galego, por que non pon en práctica? Precisamente por isto, porque é complicadísimo cambiar o hábito de falar, o hábitus lingüístico neste caso, cambiálo nas nosas comunidades de práctica do común. É un exercicio moi complicado. Así que se tedes eses espazos, se tedes marcarvos bueno, ese entretenimento de alguna forma, esa meta, ou crear, non sei, invéntomo, clubes de debate, de lectura, de lugares para falalo, pois podedes nutrirvos da gramática nestas clases de alguna forma e poñela en práctica noutros lugares que sexan amables para isto. Vaya soliloquio, vos soltei, Algúnha cousa máis? Soño con facer o Camiño de Santiago. Pois mira, claro, non é tan fácil, non? Ia dicirche, pois só tes que planificalo. Non é tan sinxelo. Probablemente, pois, se xa tes a idea, probablemente eso sexa cuestión de realizala, non? De atopar o momento e demais de facelo. Que máis? Recén coñezo este lugar para aprender, recén comezo. Son orgullosamente neta de galega. Pois mira, benvida Leticia, alégrome de que nos coñeceras agora, porque aínda queda moito curso por diante, moitas aulas, e non só iso, senón que podes acceder ás sesións anteriores a través da página web de Galicia Aberta. Aí podes consultar non só as sesións nas que falamos de lingua e cultura, senón tamén as sesións que nos acompañou nas que nos acompañaron outras persoas e nos falaron de cousas moi importantes, relevantes, tamén sempre ligadas con este fío conductor que nos leva, que nos transporta este ano, que son as cantareiras, tamén homenaxeadas despois neste mes de maio, no Día das Letras. Falaremos tamén sobre isto nas vindeiras sesións. Hai algunha cousa máis? Creo que por agora nada máis. Ben, pois entón nada, ata aquí chegamos coa parte do coloquio. Moitas grazas pola participación, porque así dá gusto ter ese outro feedback do outro lado da pantalla. Pois, de alguna forma estamos acompañadas mutuamente, non? Dese outro lado máis dende aquí, nesta vía de dobre sentido a que me refiro sempre. Pois iso, ata aquí a sesión de hoxe. Moitas grazas por acompañarnos. Verémonos o vindeiro martes, no horario de sempre, e probablemente o mellor teñamos algunha sorpresa, como xa ven sendo habitual. Até martes e que teñades boa semana. Chao.